Hoxe vouvos enseñar o día a día dun gandeiro. Ahora que acabamos de muxir, de darlles de comer e de todo, vamos botalas para fora para que disfruten do día e da herba verde. E mentras elas están fora, nós aproveitamos para facerlles a comida, limparlle as camas, etc. E despois de unhas cantas horiñas fora, vamos para dentro. E por último, volvemos a muxir e a dormir.